El campamento urbano contó hoy con 773 inscritos y 145 voluntarios, celebrando el Día da Boa Xente, en el que visitaron instalaciones de Ourense como las del 061, Viaqua, Policía Nacional, Progape, Fundación San Rosendo, Cruz Roja, Cáritas, Proyecto Hombre o El Chúo, entre muchos otros. A las 12 de la mañana se reunieron todos los grupos en la Plaza Mayor, donde había una exhibición de vehículos y personal de la Policía Local, Autonómica y Nacional, Protección Civil, Servicio de Limpieza, 061 y un autobús urbano. Pepe Araujo, alcalde en funciones del Concello, lo recibió en las escaleras de Santa María Nai. Moitos pais concilian a súa vida laboral e persoal, os nenos coñecen perfectamente a cidade, danlle a coñecer a cidade dunha forma moi especial, e hoxe que dedican como o Día da Boa Xente, o que fixeron foi traer aquí a Praza Mayor aos mozos, poñelos en contacto con todos aqueles que están a traballar para que a cidade funcione no día a día, non? De forma silenciosa e discreta fan ese magnífico traballo. Por eso vedes que está a policía, está a Cruz Roxa, Protección Civil, Policía Local, empresa de limpeza, transporte público. Ben, os que son a boa xente que nos cuida no día a día. No, hoxe é o día da boa xente no campamento urbano da Mencera aquí en Ourense e o que facemos, bueno, que os rapaces antes de vir aquí á Praza Mayor, que ahora son as 12 da mañá, pois fixeron un percorrido por distintas entidades da cidade, coñecendo pois varias profesións, varios oficios, e estiveron en varias entidades de aquí da cidade. Ahora reunímonos todos aquí, como vedes, o camión do lixo, os policías da policía, as ambulancias, incluso o bus urbano, pa que os rapaces que non foron a todos os sitios pois poidan ver pois as demais entidades que están aquí traballando na cidade, non? A última hora de la tarde, los juveniles realizarán en paralelo a estas actividades la quinta andaina urbana solidaria por el casco histórico de la ciudad con la finalidad de recaudar fondos para el campamento urbano infantil. Saldrán de los Salesianos a las 9:30 de la noche y el donativo inicial son 3 euros. Cada uno puede conseguir los patrocinios que desee. El recorrido será por el margen del Barbaña y el casco viejo.